Bueno, bons días a todas, todos. Imos presentar neste caso pois o programa de Nadal 2021, un Nadal que agardemos pois que sexa pois con ilusións renovadas, non? Viviremos un Nadal de ilusións renovadas, con novas esperanzas, lembrando pois o importante que todos somos pois para esta gran familia pois que é pois a veciñanza de Compostela, non? Somos unha cidade aberta a todos e todos e así pois apostaremos para poder facer chegar a todos vós pois eses toques de felicidade que o gallasesen con distintas experiencias en forma pois de actividades, concertos, obradoiros, roteiros e alumeado de Nadal, pois coidamos pois que sexa para todas as idades, non? Como ben sabedes, pois inauguraremos neste caso pois a iluminación este venres ás 6 da tarde. Serán ese típico paseo polas rúas do casco histórico, estamos falando de máis menos 21 kilómetros de manto lumínico, distintos arcos decorativos en varios puntos da cidade. Sabemos que non podemos chegar obviamente a todos os barrios, pero aí as limitacións orzamentarias obviamente non podemos competir con outras cidades, pero coidamos pois que co aspecto pois que teña pois a nosa cidade pois esa máis que digno, como ademais sempre o teño dito, non? Estamos a falar para min da cidade máis bonita do mundo e un nada que a podamos neste caso pois adornar pois ainda máis bonita, sobre todo se se fai pois de un xeito coidado, curioso, por eso coidamos pois que sexa algo pois que lle guste pois a todo o mundo e a xente pois que tamén para este fin de semana que veña pois a nosa cidade, pois que a poida disfrutar, non? A iluminación pois estará hasta o mércores 6 de xaneiro do 2022. O horario de encendido será, como dixen antes, entre as 6 da tarde hasta as 2 da mañán, de 7 pois a 9. A gas os días 24, 25 e 31 de decembro e o 5 de xaneiro, nas que a iluminación pois permanecerá acendida pois dende as 18 horas pois hasta as 9 da mañán. Esta iluminación, ademais, pois vaise completar pois con distinta iluminación e rúas, distintos edificios pois representativos, como pode ser San Domingos de Naval, Casa da Conga, algo pois que neste caso pois nos vindeiros días o meu compañeiro responsable da área de turismo, Sindo Guinarte, pois me supoño que presentará pois tamén as súas actividades e presentará pois máis polo miúdo pois este programa. Gustaríame resaltar neste caso pois que o mercado de Nadal vai arrancar tamén o venres 3, se é un mercado, pois neste caso tradicional, arrancará pois ás 12 da mañán, serán durante 5 quendas, entonces pois todos os composteláns, visitantes, pois terán pois esa posibilidade de coñecer as creacións de 76 expositores de decoración pois propia da época, non? Alimentación, artesanía, xoias, madeira, cerámica, vidrio, o sea, unha gran variedade. As tres primeiras quendas, venres 3 a xoves 9, venres 10 a xoves 16 e máis venres 17 a xoves 23 van estar adicadas exclusivamente á decoración de Nadal e alimentación gourmet, neste caso co obxectivo de facilitar ao público a preparación da casa dos menús para esas datas, e as dúas quendas finais do domingo 26 ao xoves 30 e do venres 31 a mércores 5, pois neste caso vanse expoñer produtos de artesanía e regalo original, a parte de Encarreira do Conde, pois tamén neste caso pois en área central, non? Obviamente lembrar pois que todo pois vai ter esa decoración coidada e que tamén pois ambientación musical e sempre pois baixo as medidas de seguridade contra o COVID, non?
Este mercado de Nadal pois levará pois tamén unha completa programación musical. As actividades pois van estar dirixidas neste caso pois aos máis pequenos, á infancia, ás distintas familias. A programación vai se iniciar pois o domingo 5 de decembro ata o remate, non vou pois neste caso nomear un por un pois os distintos pois actuacións pois que vai haber. Destacar tamén que vamos ter pois autocine, neste caso tamén do 26 ao 30 de decembro, entrada gratuita, previa reserva de entradas na web autocinecompostela.gal dende o 21 de decembro, non? Pois vai haber dúas sesións para o público familiar, para o público adulto, distintos títulos, non? Los Cross, Xinete do Dragón, sobre todo, gústame dicir esta para os máis pequenos, máis que nada, porque para eles, obviamente, pois é unha experiencia nova, ou mellor, pois estar vendo, pois neste caso, pois o cine dentro do seu coche, coa súa familia, cos seus amigos, non? Xa presentamos o mercado da Estrela, sabemos que o fin de semana do 16 a 19 de decembro, con tamén, presentamos, non sei se foi a semana pasada ou anterior, máis que nada lembrar que é o 10º aniversario, neste caso, pois, obviamente, pois tamén vai haber pois esa variedade de mercado de artesanía e tamén, obviamente, pois distintos espectáculos musicais. Sabemos onde vaise facer, que lugares emblemáticos como é o claustro procesional de San Martiño Pinario, Hospedaría San Martiño Pinario, a pista de xardís do centro do Don Bosco e, neste caso, pois a fundación pois a banca, non? O sábado 11 no Auditorio de Galicia pois ven neste caso pois unhas das citas máis especiais tamén do ano, non? Que é o festival pois Apego, non? Neste caso tamén o espectáculo é de balde, algo tamén con moita tradición, é algo que sabemos pois que realmente pois moitas familias están agardando neste caso por os máis pequenos. Este ano Carrusel tamén non vai estar aquí por circunstancias, dúas circunstancias, non? Na Praza do Obradoiro, unha porque todos vendes pois, que se está en obras no espazo onde se solía colocar pois, o carrusel de cabaliños, e este ano pois, subimos desplazar para o Parque da Constitución, un pouquiño para que tamén se vexa que non solamente é casco histórico, sino tamén pois, en certas rúas do Sancho Compostelán tamén hai ese pequeno comercio, tamén hai pois, neste caso pois, cafeterías, e que a xente pois, que se desprace cos máis cativos pois, esas distintas zonas, que despois poda pasear, poda ver tamén realmente o pequeno e gran comercio que hai, ese grande produto, non? Estamos falando do barrio Sardín, barrio do Orrio, onde hai esas pequenas tendas, entón un pouquiño tamén pois, que a xente se desprace a outras zonas, como pode ser, pois, neste caso, pois, o ensanche, non? Tenemos distinta actividade en centros socioculturais con distintos obradoiros, cine tamén. Me imagino que tamén, neste caso, o meu compañeiro é responsable de centros, tamén virá pois, a presentar pois, máis polo miúdo esa programación. E temos, obviamente, pois, a festa de fin de ano, ímola a facer, neste caso, na Praza do Obradoiro, si as medidas, obviamente, pois non lo permiten, non? Neste caso, pois, vamos ter un espectáculo da Orquesta París a partir das 10:30 hasta despois. Haberá retransmisión en directo, se todo vai ben, das campanadas de fin de ano da nosa cidade, e un pouquiño valoramos o porqué dunha orquesta, coidamos que levan tempo moi duro sin poder traballar, e coidamos, pois mira, que dentro do panorama, respetando obviamente pois a todas as orquestas, este é de bon nivel, e agardamos pois neste caso pois que a xente pois a veña pois a disfrutar, non? Aí será hasta que todo o foro pois non lo permiten as distintas medidas, ata decir, mira, pois ata aquí, dependendo pois da xente que haxa, non? E
E despois nos queda, neste caso, pois a cabalgata. Se todo pois evoluciona, que o gallá non vaya isto moito a peor, pois queremos desenvolver a cabalgata, como ben decimos, xa saleu publicado, neste caso, pois salerán desde a Praza da Merced. Ese día xa os reis xa van estar, primeiro farán esa visita ao hospital, obviamente, o cal é imprescindible, porque ese sí que foi o compromiso dos Reis Magos, non? Que iban a estar, pois, todo o día é a nosa disposición, por sorte, na nosa cidade, non? Pois van facer esa visita ao hospital, vamos ter xa unha recepción, neste caso en Bonaval, xa pola mañán, terán a cabalgata, serán recepcionados neste caso no Pazo de Raxoi pola Corporación, saúdos, e volverán outra vez pois a seguir recepcionando os máis cativos pois en Bonaval, non? Para que todos teñan a oportunidade. Diferencia con respecto ao ano pasado, que o ano pasado era un cativo acompañado dun adulto, este ano, por sorte, se as condicións, volvo a dicir, se as condicións lo permiten, obviamente, poderá ir pois, todo o núcleo pois, familiar, non? En sí, a partir do 28 de decembro, pois abrirá pois, ese prazo, neste caso, para que a xente pois, poda reservar pois, esas entradas. Sí que se van a facer por tramos de media hora, pero por sorte este ano, non como ano pasado, pois se poderá pois, ir non solamente o cativo e un adulto, sino pois, o mellor eso, poderán ir varios cativos, os irmáns, acompañados dos seus pais, avós, sempre eso, obviamente, baixo as medidas. Resaltar aí, obviamente, que para que xa estaba o ano pasado, non? Porque é Bonaval, que se di por aí que o mellor accesibilidade, non? O ano pasado xa estaba, este ano vai ser igual, pois os distintos protocolos e tamén a xente de produción, hai xa un acceso para as persoas que podan ter algún tipo de discapacidade, cadeira de rodas e tal, que se pode acceder, obviamente era algo que se estaba previsto ano pasado e así se fixo, haberá pois xente colaborando para que esa xente faga outro percorrido e non, pois, neste caso, pois, as escaleiras que hai de acceso a Bonaval, porque ademais coido que é un sitio emblemático. O ano pasado moita xente era a primeira vez que coñecía, gustoulle moito, a verdade o que quen fixo, pois, neste caso, o traballo de produción, decoración e tal, foi algo que quedou espectacular e o gallá, pois, este ano, pois, teña o mismo gusto. Como participar na cabalgata? Algo importante tamén, porque sempre a partir de que se presenta, neste caso, a programación de Nadal, pois xa empezan a chegar, neste caso, pois, chamadas pois, ao Departamento de Festas do Teatro, non? As nenas e nenos que queiran participar na cabalgata poderán facelo de dúas maneiras, como paxes acompañantes do séquito das carrozas, do Reis, a Estrela e o Carteiro Real. Terase que facer a inscripción previa a través dun formulario que se habilitará pois, dende o día de hoxe, reservas.gal. Os acompañantes do séquito real estamos a falar de 19 prazas, está destinados a nenos entre 13 e 12 anos, deberán ir na carroza acompañados por unha persoa adulta. As inscripcións faránse xa por subgrupos, os grupos non poderán estar formados por máis de 3 persoas e só poderá haber unha persoa adulta por grupo. O sorteo vai se realizar pois, o 22 de decembro e a partir de aí se vai mandar unha mensaxe. O mismo para os paxes que acompañen os reis. Neste caso, o número é de 11 persoas e as idades aquí xa comprendidas irán entre 12 e 16 anos. Aquí, neste caso, para a súa participación, pois deberán ter a parte unha autorización asinada, neste caso, polos pais. Pero rexeitar. Reservas.gal, aí é onde realmente se poden inscribir para, neste caso, para poder participar na cabalgata que o gallá sexa algo pois, que vaya adiante se isto pois, non se está a complicar pois, máis. E un pouco así a grosso modo, pois é un todo pois, o que se vai pois, facer dentro das festas da cidade, non? Despois pois, queda pois, o típico, non? O auditorio, pois, o Festival de Reis, o sea, hai moita máis programación, pero que non
que estará, pois, neste caso, colgada na páxina web en brevidade, pois, o programa para que a xente o consulte. Tamén se repartirá por distintos centros da cidade para que a xente, obviamente, pois, que pouco a pouco pois vai asimilando que estamos un Nadal e sempre eso, o que dicimos sempre, agora se estamos nunha etapa apelar á responsabilidade obviamente individual, a ese bo comportamento que en xeral pois temos a grande maioría, e o gallá pois o que volvo a dicir, non? Pois que sexa ese Nadal, volvo pois ao inicio da roda de prensa con esas ilusións renovadas, e que a podamos pois disfrutar do mellor xeito posible e que as condicións non o deixen, non? Cando é o acordo que se baralla para a Praza do Obradoiro para a festa de... Ainda non o temos definido, eso obviamente o temos que ir definindo como quen di ata o último momento, non? Tamén que me quedaba, me esquecía por decir, o día 31 tamén vai haber unha San Silvestre, porque me imagino que tamén, pois, neste caso a miña compañeira, pois Esther Pedrosa a virá a presentar, porque xa ten eso, será en breve, porque é algo que por sorte tamén se volve a retomar tamén polas distintas rúas da cidade. Non quero anticipar neste caso pois o percorrido, si que se remata no Obradoiro, porque hai que deixarlle obviamente pois neste caso que sexa ela pois que a presente, non, e tamén pois a animar, non? O sea, o que dicía ao principio, é unha programación pois coidamos que é animada para todos os públicos, moi variada, distinta programación. O Festival de Reis tamén no auditorio, o sea, obviamente esas cousas tradicionais aí van estar, animación na rúa, obviamente. Estamos a falar tamén que vai haber pois un autobús, neste caso inglés, que vai andar polas distintas rúas da cidade facendo obradoiros, animación musical, o sea, certas cousas que se irán desenvolvendo, pero claro, para presentar ahora aquí todo, pois mellor cando se dispoña, pois neste caso, pois de toda a programación, ir pois día a día, e aquí pois eso, presentar pois o máis destacado, non? E con respecto ao foro, pois non lo irán marcando un pouquiño, pois obviamente as distintas autoridades sanitarias, ata que diga hasta aquí, pois ata que se poda completar. Obviamente nós, como viñamos facendo, pois dende o minuto 1, cando xa fai 2 anos, fixemos esas primeiras festas do Apóstolo, que fomos neste caso, coidamos pois un exemplo para distintos concellos, distintas cidades, non? Que querían ver a ver como realmente se facían, sobre todo a niveis deses protocolos de seguridade. Nós, obviamente, todo o que fagamos temos que facer con eses protocolos de seguridade, está claro, non? Aí, obviamente, temos encargado pois ese cotillón, supoñemos eso, que o Galla podamos despedir pois este 31 entre todos, o nivel da orquesta, xa sabedes que é un nivel bon, que podamos ter ese cotillón, e o desexo, xa sabedes cal é o desexo, obviamente, pois de todos, non? Rematar pois con esta pandemia, que podamos pois facer pois todas as festas e todo tipo de actividades dun xeito pois como antes, non? Pregunta Marga Mosteiro se a orquestra é París de Noia, se se fai reparto de uvas o día 31 e Pati tamén se é preciso facer reserva para entrar ao Obradoiro o día 31. No, aí de momento eso é o que un pouco que dicía. A nosa idea é que sí que haxe ese cotillón, pero por eso, xa o temos encargado, así o digo, pero imos agardar ao último, non vai a ser que as autoridades, neste caso sanitarias, nos desaconsellen pois esta serie de cousas, e o aforo pois ata completalo en función, xa digo, queremos agardar ata o último momento, obviamente, como fixemos ata agora, non? Pois esos distintos protocolos, e sempre cas distinta xente de produción, de empresa de seguridade, pois que este a controlar quen entra, quen non entra, todas esas cosas imos a ter que coidar, pero aí sí que non vai haber reserva de entrada, non para outro tipo de actividades, non? Nada máis. Ok. Moitas gracias.